Alto está. Mirade, baixe. Veña, imos por ela. Xonxa, ves ou qué? Hai que tocar a bocina, caladiño. Si circulara pola dereita non pasaba nada. A ver, trouxeme a lotería. Toma. Para Mimí, de mi parte. Mimí de mí, Mimí de mí. Sabes que non me gusta que te chames a minga Mimí. Por certo, don Camilo, que anda a darlle voltas e non dou. Vostede podería explicarme o misterio da Santísima Trinidade. He dicho explicar cuando se toque a lotería. ¡Arre! ¡Ya no cae! ¡Pancho! ¿Dónde vas? Imos buscar la cometa, Nay. Vamos.
Ave María Purísima. Ave María Purísima. María Purísima. Purísima. Ave María Purísima. María Purísima. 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 Don Camilo, veño a traer a vaca voy. Eso non era mellor que o fixera o teu pai. Non, don Camilo. Para eso meu pai non val. Ten que se lo voy, sabe? Bueno, pasa, pasa. Vamos. Otra vez, don Camilo. ¡Hala, toro! Yo que no trabaja, no come. Venga, sube. Esta vida son dous días. Cousas son moito pro meu don Camilo, que ten atención moi alta. Oxi, oxi. Agora doulle a volta. Vale, vale. Agarra forte. Non é tan fácil. Así, collo. Mamá Rosa, déame unha galleta. A onde ides? Imos follar. Esperade, que imos con vos. Veña, Xoxa, tócache a ti. Eu só vou cando quero, e agora non quero. Anda, Xonxa, vai. Comigo sempre acabaron enseguida. Veña, Xonxa. Vale, está ben. Onde me poño? Aí. Primeiro ti. Non me destes. Déixame copiar as contas. Toma. Ei, Virutiñas, vaime por auga a fonte. Agora vou para a escola. Mira que che vou andar nas orellas. Ven aquí. Súbete aquí e pedalea. Toma, vai ti. Bo rapaz, Pancho, bo rapaz. Onte, algúns de vós estabades xogando cunha cometa, escapouse vos e deixastes que se perdera. É de supoñer que
pensastes que ao cabo unha cometa non son máis que 4 canas e uns papéis de coloris. Ou que do mesmo xeito que fixerades unha, pois podíades facer outra. Pois ben, quero que saibades que non hai 2 cometas iguais. É que as cousas non sempre poden ser así. A vida está chea de cousas sinxelas como as cometas que se deixamos que se perdan algunha vez, xa non recuperamos nunca. Así que eu quero lle propoñer aos rapaces que onte estaban xogando con esta cometa que, inda que está un pouco estragada, vexan de amañala para ver de conseguir que mañá ou pasado poidamos vela voar de novo todos, de acordo? Veña, sentaivos. Sentaxos. A ver, cantos nomes de paxaros sabedes, pero que empecen por P, como paxar. A ver, dime un. Pega. Moi ben. E ti? Paparubiño. Estupendo. A ver ti. Pato. Peto. Pito. Pato, peto, pito. Eu sei moitas cousas que non se lle poden contar a calquera, se non pensarían que estou tolo. A ver, Panchiño, cantos anos me botas? Non sei, 30 ou 40 ou 50. Teño 99 sustiños. Carai. E sabes por que estou tan fresco? Porque teño o segredo da eterna xuventude. Non cho creo. Ti non sabías que ali na cova do Orcillón hai moitos anos vivía un mouro co seu pai? Un xigante, pero que era cego. Un día o mouro viña da feira cun home do lugar. No chegar á cova salió o xigante e moi nervioso dixo yo fillo. Cheirame a carne de cristiano. O fillo tirou de coitelo, cortoulle un corno a vaca e dándolle ao seu pai, dixo: "E que ten? Probea." O xigante, rillando no corno, protestoulle: "Carallo, moi dura é a carne dos cristianos." E sabes o que lle pasou a nai do pai de meu pai cando era pequena? A túa avoa? Non, a nai do meu avó. Será a nai do marido do teu avó. Bueno, ti cala, escolta. Pois un día, cando esa señora era nena, foi cas vacas ao prado da Mota, e cando iba a merendar, apareceuse unha muller nova e moi fermosa. Díxolle que tiña fame, que se lle daba algo de comer. A nai da miña nai... A túa avoa. Claro. A nena doulle a merenda a muller, que en agradecemento regaloulle unha cesta e díxolle: "Toma, e non mires o que hai dentro hasta que chegues a túa casa." Como era moi curiosa, non aguantou e mirou o que levaba dentro. Eran carbóns. Fui tirando polo camiño e ao chegar a casa contoulle historia a súa nai. Claro, a nai do teu avó. E dalle, pero sabes o que topou? Que topou? Vos non sabedes que na curva daquel camiño hai unha cántara chea de ouro? Onde dis? Ali, onde aquel castiñeiro. E ti como sabes? Como vais a ver? Historias do Caladiño. Se me axudades e o topamos, dividimos o tesouro entre os tres, vale? Veña, imos. Veña, Viruta, se non o tentamos, nunca o saberemos. Va, estades tolos. Esperade. Hai outra cántara chea de veneno. E que? Se nos equivocamos, morrería toda a xente en 7 leguas a redonda. É igual. Quen vai polos achos? Eu sei, no don Camilo. Pra mimí. Que sabes, home, que sabes? Eu sei que vostede non quere explicarme o misterio da Santísima Trinidad. O día en que che toque a lotería. Ei, don Camilo, veña con os cuandes. Non podo perder o tempo. Vostede, don José Luís, que un home leído, de mundo, que sabe, podería explicarme por que o ouro ten tanto valor? Por que non val máis o ferro, que é máis pesado e val para máis cousas? Porque a xente pensa
que un kilo de ferro é igual que un kilo de ouro. E iso non é verdade. Aunque vostede se ría. O ferro pesa máis porque non brila. E non é cuestión de matemáticas, sino de filosofía. Sígueme, don José Luis. Cústame algo, pero sígote, sígote. E a queres que fan ali? Ah, pero vostede non sabe que ali din que hai unha cántara chea de ouro. Que? Botoche unha man? Non, gracias. Cada un no seu burato, eh? Aquí non aparece nada, pan. Tranquila, para isto hai que ter moita paciencia. Bueno, por hoxe xa fixemos bastante o parvo, non? Sí, xa son horas de comer. Deixámolo. Xa? Pois claro. Non imos botar todo o día ca historia do tesouro. Bueno, ala vos. Eu xa irei. Pero cada un o seu burato, eh? Tranquilo, home, tranquilo. Pero vamos a ver, caladiño, ti por que cismas tanto co ouro? Se tes máis do que precisas, e ves hecho un home feliz, ou non? Feliz non é nin Dios, señor mestre. Pero sabe o que faría se tivera ouro? Non, o que? Se tivera ouro, ali, onde nace o sol, mandaría construir unha granxa de galiñas. Galiñas, galiñas blancas, marrós, de pescozo pelado. Que puseran ovos de ouro. Este país o que necesita son ovos, don José Luis, moitos ovos. Anda, veña, estás tivo cos ovos. E logo non. Este país, caladiño, que necesita xente que traballe. E mentre os ferreiros deben atender co traballo. O chollo, andedes cismando con galiñas, ovos de ouro e trapalladas destas aquí, sempre ca misma letanía. Camilo. Podos cornos. Quere la unón. Que tal vai, Mimi? Tivo moita febre, pero xa vai mellor. A outra. Adiós. Non estabas enferma. Enferma eu, con esta cara de roca. Quedas como unha cabra. Dixomo don Camilo, que vai camiño da retoral. Don Camilo, sabéis, non? Volve correndo pra cá. E
Venga, ¿qué fue? Me alejo de ti, Satanás. No pase, don Camilo, no pase. Tranquila, mujer, tranquila. ¿Qué pasó? A Virgen dos Dolores está ahí dentro. Bueno, mujer, bueno. Pero ven en bicicleta, pedaleando. Pues claro que sí. El lobo en que iba a vir. ¡Que me queimas! ¿Qué ¡Que me vas a quemar! ¡Para allá, que me vas a quemar! ¡Que me quita eso de ahí! ¡Cabrón! ¿Pero qué pasé? ¡Quietos! ¡Parades ya! ¡Quietos! ¡Pero sí, estás mal de la cabeza! ¡Cala la boca! ¡E non te metas onde non te chamas! ¡Parade quietos dunha vez! ¡Deixade de facelo pardo! Veña, seguide a caza esta. Pero se xa che dixen que me rendía, que máis querías? Non sei o que me pasou, Xonxa. Pero quería queimarte. Pero ti que dís, desgraciado? Xonxa, eu quero dicirche unha cousa. Dentro duns días marcho para América. E antes de irme quería cho decir. É que estou enamorado de ti. E teño unha cousa moi clara, que vou volver. Vou volver rico, xurocho. Non sei cando, pero volverei. E virei para casar contigo. Quen che dixo que eu quería casar? Estás botando carro diante das vacas. Estou falando en serio, Xonxa. Mira, Virutas, non te comprometas con ninguén. O mellor non vas, ou non volves, ou casas alá. Ou se volves eu xa non estou aquí, eu que sei. Ademais non me gusta esperar. Nin que esperen por min. Oxe, estás moi guapa. Como sempre, non? Bueno, tes razón. Sabes unha cousa? Non sabedes máis que pelexar. Toma. É para ti. Que? Lee. Por esa mirada limpa que baila entre a noite e o día, por esa sombra blanca chea de luz e auga de montaña, por estas borracheiras de silencio, de tragar suspiros, palabras e tempos, todo por un teu bico. Que foi, mamá Rosa? Veño de ver a Labarida. No noso campo da costa. Non diga parvadas, muller. É por min, Rosa. Que ter paciencia. Xa sabe, se queres falar con alguén, eu vou estar na casa. Gracias, don José Luis. Logo. Hola, Pancho. Pancho.
Acompáñote no sentimento. Pato. Peto. Ven, sei que te vas. Mañán, ao mediodía. Volves? Non o sei. Que non me pillas. Sóbrame tempo. Vou. Corre. Maito, píllame. Aí vou. Corre, desgraciado. Tens medo? Xoxa! Toma! Ego te bautizo in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Deus omnipotentis, Pater Domini nostri, Iesus Christi cui regenerabit, es aqua es Spiritus Santo, ipse te lini. Nora boa, filla. Déxame. Cuidado, mestre. Hola. A ver, deixa de ver esta sencilla. Cuidado, os caramelos aos rapaces. Ei! Aquí, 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 aquí. Aí vai. Hai moito tempo. Na última casa derruída que mira o val, vivía un señor moi gordo que sempre estaba sorrindo. E aquí, detrás do monte, non existía tristeza, porque cando alguén perdía alegría, iba onda él e volvía cantando e bailando. E a que non sabes quen era? Pois era o señor Sol. E no outro lado da aldea vivía unha moza moi guapa, moi guapa, un chisquiño limeira. Todas as noites, cunha voz dulce, cantaba unha canción máxica. Entón, toda a xente da aldea tiña soños maravillosos. E sabes quen era ela? Ela era a Amiga Lúa. O señor Sol e a Amiga Lúa estaban moi enamorados
e pasaban o día xuntos, xogando e roando, collidiños da man. Pero un día, pola mañanciña cedo, un lostre borrachou o ceo. E apareceu un home bello, moi bello, e cunha barba longa e branca. Dende entón, hai moitas noites como esta, nas que o sol se pon tan triste, que chora e suspira tanto, que as súas vaguas convírtense en choiva e os suspiros en vento. E vai petando nas portas para preguntarlle a xente se veu pasar á súa amiga Lúa. E sabes o que dixo o señor das barbas brancas? O voso amor é imposible. Nunca volveredes a estar xuntos. Carallo, a pouco máis non o conto. Vaya coche. Vouche destrozar a moto, caladiño. San Cibrán, si tienen lo virutas. Pois sí. Pero moito cambiaches. Con ese traxe, ese sombreiro, mesmo semellas un home. É logo que pensas que son. Bueno, ti ben me entendes. E teu? Americano. Deixasme subir? Sube, oh, sube. Non teñas medo. 1, 2, 1, 2, probando. 1, 2, 1, 2, probando. 1, 2, 1, 2. Thank you.
Pedro, Pedro, Pito. Virutas, carallo. Canto tempo. Vos pasaros, edades vos. E para min que? Non hai unha aperta. Unha aperta e un bico. E pode que algo máis. Hola, Virutas. Vai haber que ir a América para que algo caíran as mozas. E logo non tes abundo coa xonxa. E coa xonxiña, que agora somos dúas. Xa falaremos con tempo, Virutas. Adiós. Canto tempo levades casados? Pois uns 3 anos. Xa ves. Debín volver. Co tempo estás máis guapa, sabes? Pois guapo, guapo, o que se di guapo. Vesti, despois de 10 anos sen saber nada del, e chegas feito un señor. Un home importante, vamos, rico. É que son un home rico. Xa, xa se ve que parece sou. Pero bueno, ainda podremos invitarte a tomar algo, non? Pois claro. E que? Pois por aquí chegaron a decir que morreras. Ou que casaras, que ven sendo o mesmo. Repite iso, que non volves a entrar na casa, eh? Home, hai veces que pode ser precioso, morrer. Depende con quen. Pois sí. Esta pieza se la dedicamos al señor Antonio y su guapa esposa. Xa sei que este non é o mellor momento. Pero ese asunto da Santísima Trinidade, que? Hola, hola. Xa non quedan festas como esta, eh, Xonxa? Que? Cando lle vai deixar de caer o pelo, don Xosé Luis? Encanto, quede calvo. Un día destes. Sí. Este non é. Tía de Virutas, non? Canto tempo. Onde te metiche? O mundo non acaba nestes montes, nin nestes carreiros. E dan moitas voltas. Ás veces máis das cun pensa. Pero onde se meteron o gorila, o sopasé, que é o mundo moderno? Onde a todos. O gorila está en Francia. O Sopaseca casou ca Rosiña está en Barcelona. Pero fálanos de ti. Que fixeches? Non volvemos a ver nada desde que te fuches. Tiven que inventarlle unha carta escrita por ti. Nela dicíase que volverías na primavera. Despois fechou os ollos para sempre. Toma a chave. Se queres algo, xa sabes onde metes. Está ben. Adiós. Adiós. Thank you.
Hola, trabajadores. No me gusta como cheiras, virutas. Será porque vosotros solamente se está afeito a cheirar merda. Aprendiches a falar ben en América. Pancho, espero te no vas. Ainda estás máis bonita que cando te deixei. Sentouche ben estar preñada. Queres un pouco? Así o dereito da vaca é outra cousa. Eu quería... Que? Non, nada. ¿Qué me iba a decir a mí? Que aquel peitiño que chapalpaba cando éramos nenos ibas a convertir en algo tan grande. É fermoso. Ti tamén cambiaches, virutas. É moito. Sí, pero meu peito sigue igual. Non te acordas cando nos tocábamos? Acordeime a ver como acariñabas o teto da vaca. Virutas, éramos os nenos. Que pena que non poidamos selo sempre, non? Pero eu traio un regalo para aquela nena que despois medrou e que se convertiu na muller máis fermosa deste lugar. É somente un pequeno detalle dun neno que recorda. Toma. Para que o leves perto do teu corazón. É un diamante. Pero un diamante de verdade. Para que estés sempre quente. Acariñando teu peito. Estás como unha cabra. Algún día eu tamén serei diamante. Ti perdiche la razón. A razón. A única razón. Xoxa! Xoxa! O rapaz non entrou no teu curral! Abre, Xoxa! Abra forte, deixa de pasar! Abre, deixa que se vaya! Xoxa! Está Xoxa! Estás tola! É que non vai! Me cago en xora! ¡Sal de ahí! ¡Xoxa, abre! Tomad, é para vos. Hoxe non acabo de muxir a vaca. Caladiño, non ten ovos, caladiño, non ten ovos, caladiño, non ten ovos, caladiño.
caladiño, non ten ovos. Caladiño, non ten ovos. Caladiño, non ten ovos. Caladiño, non ten ovos. Caladiño, darnos algo pro raposo. E que queredes? Toda a xente nos dá galletas ou ovos. Ostras. Quen o matou? Foi a Sonxe. Ah, sí? Pois ide a forza e decirlle o que pasou a Pancho. Vale, caladiño. Hasta logo. Caladiño, dounos ovos. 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 E por aquí todo segue como sempre, non? Pois máis ou menos. Menos que ti e Maila Xonxa casastes. Sí, señor. Iso é verdade. É que todos estamos máis bellos. E máis gordos. Sobre todo o cura, sabes? Morreu Yaminga o inverno pasado dun mal extraño. Pouco antes de morrer, doulle por decir que se convertira en loba. E o caso é que desde aquela, o cura non fai outra cousa que comer mazáns. Come mazáns a todas horas. Ou seja, que a minga convertiuse en loba. Seguide sendo tan ignorantes como sempre. É seguro que o caladiño anda a contar historias de tesouros que non apareceron, nin aparecerán. E ti e Maila Xonxa, metidos nesta aldea do cu do mundo, cada día máis brutos e máis pobres. Máis pobres é difícil, pero máis brutos. Iso pode vos parecer aos que vindes das Américas. Desde que cheguei ando a cavilar. A cavilar en vos. En ti e Maila Xonxa. Creo que, se queredes, claro, podedes me axudar. Teño máis negocios dos que podo atender. E cómpreme alguén de confianza que me axuda a levar todo aquilo. Por eso, no primeiro que pensei foi en ti. Así de claro, se queres, veste comigo outra vez. Home, non sei, así de repente... deixar sola se Xonxa máis da nena... Pois por iso mesmo. Nun ano gañarás máis cartos dos que verás na túa vida se te quedas aquí. E ademais xa o tes todo feito. E chegar, e encher. Bueno, sempre que traballes como eu penso que farás. Falarei no caso Xonxa. Non o penses moito. Que outra como esta non a vas ter. Non sei. Parecer parece que ten cartos, non? O coche. Non sabe lo que me dixo outro día o caladiño. Pois que o coche do Virutas gastaba tanta gasolina que levaba depósito de reposto nas portas. Hai momentos que mesmo parece que nos desprecia. Que nos mira desde lá arriba como se fóramos enanos que non poden medrar se non teñen cartos. Ese cadra leva razón. Eu que sei. Di que ten moitos negocios. Que non ten quen os atende. Que necesita xente de confianza. A verdade é que aquí non se adianta nada.
E creo que, se non o fago agora, non o farei nunca. Gostaríame que ela pudese estudar. Ela e os que veñan. Comprar as fincas da veiga vella. Facer unha casa grande. Por 20 ou 30 vacas. Comprar un coche. Levarvos a pasear. E que dixese. E ese coche, señora? Es de mi marido, señor. ¿O usted qué cree? Ti. Terás que hacer de pai y de nai. ¿Cuándo votarás a la? Si todo va bien, volveré en 2 años. Coida da nena. Coídate ti. E escribe. Abur, Xaxa. Quieto un momentiño. Así. Ya está. ¿Dónde a mato? A Xonxa Piñeiro. Entras do monte. ¿Qué más? Ourense. Son 5 pesetas. Ten. Muy bien. Lectio Santi Evangelii secundum Ioannem, in illo tempore, disi Iesus discipulos suis, amen, amen, dico vobis. Nisi granum frumenti, Domine Iesu Christi, qui disiste apostolis tuis, patem reliquium vobis, patem meando vobis. Ne respicias peccata nostra, sed vivi in ecclesiae tuae, eque in secundum voluntatem tua, pacificare et quadonare. Domine Jesu Christe, Fili Dei Vivi, qui es voluntate Patris, operante Spiritus Sancto, per mortem tuam mundo vivificasti, liberame, per hoc sacrosantum corpus et sanguinanem tuum, ab omnibus inquitatibus meis et in ubersis malis, et vagne tui semper in aere mandatis, et a te nunc caem separari, per
nomine Patri et Filio et Spiritus Sancti. Ite missa est. Como che fai? Pois ben, había moita xente entregando maletas. Subironas por unhas rampas automáticas que teñen adiante. Si, sí, iso. Non sei onde irán. Ti non te pasajeros con destino Tenerife, San Salvador, Montevideo, Buenos Aires, pase por control de pasaporte. Doctor Smith García, presentes en comandancia. Tabaco, reloxos, navallas. Non, non. A los pasajeros de primera se dirijan a la puerta número 1. Los demás pasajeros esperen nuevo aviso. Pasajeros con destino La Guaira, Antofagasta, Valparaíso, pasen control de pasaporte. Se ruega a los familiares de los pasajeros no rebasen la zona de embarque. E non te esquezas do que che dixe o meu fillo. Non te preocupes. A ver tú, ¿qué traes ahí? ¿Tienes algo que declarar? Esto está caducado. ¿Cómo? Está caducado. ¿Y qué puedo hacer? Vaya a hablar con la policía. Tía, espera aquí. Los papeles. Venga, los papeles. Un momento. Está sordo aquí. Aquí no se puede estar todo el día. Un momento, por favor. Venga, los papeles. ¡Guardia! ¿Qué pasa aquí? Este pasajero que se queda aquí entorpeciendo el embarque. Venga, circule. Chabau. Bien, pase. Siguiente. ¿Está todo aquí? Pasajeros con destino La Guaira, Antofagasta, Valparaíso, pueden embarcar.
ti, que fase aquí? E o Pancho? Non paras de traballar. Comigo serías unha reina. Déixate de parvadas, virutas. Onde está o Pancho? Onde vai estar? Camiño de América. Que? Sí, chegamos tarde. Somente sabía unha pasaxe e quixo irse el. Que quixo irse el solo? Pero ti pensas que eu... Deixa de pensar. E confía en min. Podes facelo. Xa telegrafiei a espera no lar. Todo está baixo meu control, muller. Ademais, así aproveito para arranxar uns asuntos que teño aquí pendentes. Xa te verei. E non traballes tanto... Eso é un amoteo, demais son contos, caladiño? Tes mala cara, virutas. Estos días, cando paso ao teu lado, sinto como se che moven as tripas. Tesme moi preocupado. Ti sinteste ben? Mellor ca nunca. Bueno, bueno, ti saberás. E gracias por preocuparte. Para quen é? Para Xunxo. Vai no muiño. Se quere, podo xa levar eu. Contenta? Como estará o meu panchiño? Uns días fora e xa está suspirando. Eu botei máis de 10 anos e aseguro que nunca pensaches en mí. Nunca quixeche saber por que levo. E creo que tampouco quero reconhecer por que volví. Non te alegraches ao verme de novo. Por que os homens sempre estarán marchando? Contesta as miñas preguntas. Por que non me esperaches? Contesta! Preguntas virutas. Moitas preguntas. Que pasa? E que non sabe as respostas. Tes medo? Ou tes medo de ti? Non che teño medo. O que pasa? É que creímos en ti. Moi ben. Bravo! Que sinceridade. Creímos en ti. E tamén creías en min cando che xurei que iba a volver? Parvos que somos os que creemos nos demais, non parvos vos e parvo eu, non, sí? Eu nunca che prometí nada. Iso foi hai moito tempo. Ademais, éramos uns nenos. Uns nenos? Un neno que pensaba e sigue pensando cada minuto en ti. Que comeu merda. E dormeu no medio da basura para poder volver. Para estar ao teu lado. Para darche todo o que quixeras. Para ser teu. E as veces ao mirarte, sinto que me desexas tanto como eu. E penso que non vivín enganado. Que non me mentiches. Eu non che mentí. Como que non? Entón toda a miña vida é unha mentira? Por que pensas que estou aquí, eh?
Volvín para facerte un día. E valo ser agora. Vas a ver lo que gardo desde aí 10 anos quente. Cheo de rabia. Ou de amor. Ou de merda, tanto de. Ven aquí. Quieta. Quieta. Colla nena, nai. Que durma con vostede. Vamos, Anxiña. Vamos dormir. Vamos. Xa verás mañana tu pai. Está aí o cura. Quérete ver. Xa che dixen que non quero ver a ninguén. Fora!
Sabes que son o teu amigo. Amigos. Que lle dixo a don José Luis? O que supoño que xa sabes. A mí non me lle dixo nada. O Viruta estivo traballando na rúa. Apenas gañaba para comer. Cando quixo, denunciouno á policía por non ter os papéis en regra e meterono no cárcere. E como ninguén o reclamaba, mandárono deportado. Don José Luis. Vostede como un pai para min. Eu isto teño yo que decir a alguén ou revento. Don José Luis. O fillo que vou ter. Non sei de quen é. Trae más tesoiras. E o fío de hasta los chourizos. Veña, home. ¡Móvete! ¿Qué es, Viroliñas? Papá va a irse a comprar un campo como este para que te vayas entrenando. Pensei que a mí me poidera pasar isto. Hai moitas noites que non durmo. Non durmo por culpa dunha muller. Iso sí que che un problema. Conta, conta. Non sabía que me chamaba, que me esperaba, que sospiraba por mí. Entón, decidín inventar un aparato para buscala. E percorrín metro a metro cada recuncho deste bosque, hasta que vin con él. Ou sexa que xa deixaste la tema de fabricar o ouro. Esa é outra historia. Camiña.
E onde atopaste esa muller? Alí, debaixo daquele outeiro, como di a lenda. Estános esperando a non sei cantos metros de profundidade. Vamos. Veña. É claro, foi con esa roda coa que atopaste. A mesma. Pois, ben podías inventar outra que fixera o burato. Va, non digas parvadas. Eso levaría moito tempo. E ti acabas antes. Vamos. Xa vou, xa vou. Como sigades furando, inda ides dar co inferno. Non te preocupes, que ali teño moitas amistades. Que traes aí? Como non deixas que o Pancho veña a comer a casa, terelle que traer algo. E vos, non teredes traballo de abondo na forxa? O primeiro é o primeiro. Pancho, sube a comer. Hola. Que, aparece ou non aparece esa muller d'ouro? Resístese, pero Caladiño non se rinde. Cada vez está máis tolo. E ti vas polo mesmo camiño. Bah, tomarse a vida en serio é moi aburrido. Ademais, eu para que quero unha muller d'ouro? Se xa teño na casa. Pancho, veña, hai que torcer 5 grados á dereita. Déixate de palique e a traballar. Que foi o que dixo Caladiño? Bah, se xa che contei mil veces. Veña, papá, que tío que te se vergoña. Conta, conta, que dixo? Pois, que se todo fundiu, foi porque tiña que pasar. Que a naturaleza é sabia, e a terra tamén ten que defenderse. E que, claro, el non vai ir contra a naturaleza. E como era a muller? Se xa o sabes de sobra. Sí, pero gostame escoitalo, veña. A tío que che gosta, é que che diga que eres máis guapa que ela. Veña, home, contame se era d'ouro de verdade. Por que non entraches? Por que non lle falaches? Seguro que estabas cagado. Seguro. Sabes que moitos dos que se riron de min daquela logo viñeron aquí a escarbar polas noites para que ninguén os vira. Thank you.
Trouxéchesme o mandado, Sonsa. Pasa. Este inverno vai acabar contigo, Caladiño. Onde está? Eso de vivir solo na forxa. Tendo valeiro o cuarto de atrás, que por riba da cara ao sur. Como a ti che gusta... Non, non atopo. Como pesa isto? Pero ti que traes aquí? Aí o tes, home. É o teu paquete. Non xogues con estas cousas, rapaz! Oi, e ti para que queres 250 termómetros? Hasta me preguntou o boticario. E o boticario que mete os fuciños no cu? Que ninguén o chamou neste velorio. E como vais un día ou no poñer no seu sitio? Pero que che pasa, home? Como estás hoxe, eh? Perdoa, muller, perdoa, pero é que hoxe pode ser o día. Quizáis hoxe atope o que estou... Borricán! Verdeiro! Boticario, carallo! Non sabe ler? A ver, que pon aquí? Deixa. 30 gramos de polvos latinos. Litines, Sonsa, litines. Litines. 40 gramos de esperma de ballena. 1 kilo de azufre en flor do bo. Sigue, sigue. 25 gramos de corno de cabra e 250 termómetros de temperatura basal. Eso, eso. O último, o último. O corno de cabra díxome que a ti non che compría. Que ti ben sabías onde o tiñas. Onde tiña o qué? Non sei. A cabra, supoño. Son todos iguais, para eso van á universidade. A ver, o último, o último. 250 termómetros de temperatura basal. Está ben claro, non? O mesmo pideuche receta. Non. Pero preguntoume se tiñas galiñas. E díxome que eses valían igual. Que saberá ese pito? Galiñas. Galiñas. Pero preguntouche se tiña galiñas. Por qué? Sería polos termómetros, non? Mira, Caladiño, eu desto non se entendo nada. Se queres, mañán, cando vai, se devolvo e todo xa está... Xa de ir a mañarme. Galiñas. Pero preguntouche se tiña cabras ou galiñas. Bo, e saca dai, que inda me has volver tola. Ti, os teus cornos, o esperma do boticario, as cabras, as galiñas e os polvos eses latinos. Litines, Onsa. Litines. E déixame tranquila, que teño que facer ya comida ao Pancho. Cando volte, Pancho, dille que pase pola forza. Vale, xa yo direi. Galiñas. Churras, churriñas, churras. Que faz, Caladiño? Que faz, Capita? Nada, pasaba por aquí e pusémonos a falar do tempo e esas cousas. A ti que che importa? Como estás hoxe, tío? Se só che pregunto que faz. Só me preguntas que fago? Pois eche unha historia moi longa. Algún día eche de contar. Non tes nada que facer. Estator, nestator, si taqui ora donaion. Azozamón, michón, asmodachú, confa. Erifonas, proferes, alijo más. Piredas, o tío, dos narrabones... ¿Qué? ¿Cómo va iso, Caladiño? Carallo. Xa vas de antroido. Cacacai, paneai... E de que vas? De noivo? Ou de astronauta? Como acertaches? Pois xa ves, intuición. Que van... Vas de astronauta americano... Ou de noivo, Pancho? E podese saber contra quen vas casado? Contra ninguén. Dalle, dalle o fuelle. Vais echa a pagar. Prepárate, Pancho. Podeste considerar un home afortunado.
vas a compartir conmigo un momento irrepetible. É como si fora... É como... ¡Como un parto! ¡Una máquina atómica! Pancho, ¿cómo estás? Estou ben, tranquila. É o caladiño. Está aquí. Sacade as cousas de enriba. Caladiño, que pasou? Tranquilo. Nada, estou ben. Xoxinha, baixo o coche. Manoliño, vai a casa, colle unha manta e pon na parte de atrás do coche. Veña, móvete. Non movades moito. Non podo moverme. Tranquilo, home, que non foi nada. Que dixeron no hospital, don Xosé Luis? Que é grave. Operaron mañá. O Pancho quedou ali, volverán canto poida. Botoche unha man? Non, gracias, xa estou acabando. Ben. Ceamos ás 8:30. ¡Damo! ¡Vai, mamá! ¡Ven! ¡Ven! ¡Muy bien! Oh. ¡Pasa! ¡Mira! ¡Vai! ¿Quién es, mamá? Ninguén. Como te lo valor de volver aquí. Que ves buscar, eh? Por que non vou volver? Esta é a miña casa, non? Ademais, teño algunhas cousas que aclarar. Por certo, onde vive Xonxa agora? Xonxa e Pancho viven moi tranquilos en ti. E para eles estás morto. Morto, entendes? Non. Non me entendo. Bah. Aquelo xa pasou hai moito tempo, home. Usted sabe que a Xonxa non agardou e casou co Pancho.
Eles, os meus dous millores amigos, traicionaronme. Tiñan que pagalo de alguna maneira, non? Eu só fixen xustiza. Non volvas falar de xustiza, oféndoche a cabeza. Ainda está rufo, don José Luis. Tranquilo, home. Tranquilo. Este é o meu lugar. Eu aquí entro e saio cando quero. Ademais, non llevou dar guerra ningunha. Ves buscando que te maten, non? Non se apure. A min non me vai matar ninguén. Mañá ao abril o día, colle o teu coche e baste. Se non queres que te boteo. Agarde, faga o favor. Teñamos a festa en paz. Hai que explicarlle por que un home quere volver ao seu lugar para morrer. Non, señor. Este xa non é o teu lugar. Xa non é o lugar de ninguén. Comeu unha merda. A mesma merda na que ti deixaches tirados a todos os teus paisanos polas rúas. Esta xa non é a túa casa. Quedou baleira. Como a todas esas mulleres as que ti nunca fuches capaz de amar. Pare, señor maestro, pare. Eu non creo nos amigos, don José Luis. E as mulleres son todas iguais. Mércanse. Por cartos mesmo se deixan violar. Ás veces penso, para que tanto tempo? Tantos nenos e nenas que pasaron polas miñas mans. E véndote, pregúntome se pagou a pena. Tanto esforzo, tanta ilusión. A única escola está fora, no mundo. Perdone que yo diga, pero vostede perdeu o tempo. Moi ben. Xa non o vou perder máis. Baste mañá. Deso encargo meu. Este viño do Pancho non ten precio. Deixa, vou eu. Ti sigue cenando. Ti aquí. Quero vela. Estás borracho como unha cova. Ala, veña, aite. Quero vela. Ai, dormile, e non te poñas pesado, eh? Quero falar con ela, hostia. Aite pra túa casa e procura non mirarte ningún espello. Ese home, non? Sí. E que quería estas horas? Quedou sen luz e quería unha vela. Quen é don José Luis? Un veciño do lugar que marchou hai moito tempo.
E como é que volvo agora? Pois non o sei. É moi difícil de explicar. A la veña, sigue cenando. E a vosa nai. Son para ti. Xa sei que non me vas perdoar. Pero tiña... que che explicar... por que me fun. Porque denunciei o Pancho na América. Porque estas flores están cheas de merda. E por que sempre te quixen? Os únicos ollos. Vasme facer un último favor. Dispara. Dispara dunha vez. Como está o caladiño? Ben, non era tanto como se pensaba. Non te preocupes, quedou en boas mans. E ese coche? E ti, como estás, eh? Ben. De quen é? É do Virutas. Onde vas, Pancho? Thank you.
Vasme ver no amanecer, no pájaro que atravesa polo teu. Na cometa de color, e no vento que ninguén pode coller. Las estrellas cambian, cual lúa parola, poder sentir más gente o sol. ¡Bravo! Saber voar, ver color.